E tuvemos o problema ese, ni siquiera nos puxeron unha pasarela para pasar, nunca nos reconoceron. Sempre tuveron a ribeira porque era deles, non lle deron importancia ningún aos puestos de traballo que estaba a dar. E tiñamos que ir e vir pola carretera e cruzar a carretera e a veces cos cancáns. Levábamos aquelas varas grandes e viñan os coches lanzados por esa avenida. E moita xente colleuna, algúns morreron e outras tamén tuveron as súas secuelas que tamén as colleron coches. Nada, non lle interesa nada, nin pensan nesa xente que perdeu a vida e que deron a vida aquelas vellas por deixarlle un traballo para os fillos e para os netos para os días de mañán e para a juventude hoxe. Se cerraron unha industria que non daba gastos, non cometía gastos ninguns, e fan outra que perjudica a todo o mundo, iso é gobernar. Eu a iso non lle chamo saber gobernar, porque non me está allí a cerrar a entrada do mare, as corrientes, o que quería a Meixa é as corrientes, que iso está se a encher todo de esterco. Enchese todo de esterco e lá lle vai o marisqueo, a Meixa debaixo do esterco pudre. A pesca xa se acabou, a lonja de Marín xa se acabou, que era a industria que tiña Pontevedra a ribeira e Marín a lonja. E acabaronse as dúas industrias importantes que tiña Pontevedra e Marín, matáronas. Con hoxendía, eu non sei como vai a playa hoxendía, pero polo que vexo, pouco interés teñen por ela. Pouco interés teñen en defendela donde aquelas vellas sacrificaron toda a súa vida a defendela para lle deixar para os fillos, para os netos, para o día de mañán. E pagaron coa vida, foron á cárcel por ela, por defendela. E hoxe non lle interesa para nada. As mariscadoras están moi a justo conforme están, que non pensan en nada, non pensan no que vai a vir atrás, que ao mellor isto non sigue sempre así. Eu dixolle ás mariscadoras e as que gobernan a playa que non se basen en elas, que miren para os que veñen atrás, que lle veñen fillos e netos, e que pensen nelas, e que pensen na juventude da parroquia de Lourizán, que andan por aí tirados, e que poden ir aí ganar 2 patacos para ter para o bolsillo. O que non é bo estudiante, ou que non valga para outra cousa, que vai aí traballar, como traballamos todos toda a vida, que foi libre para todo o mundo, para a xente de todos os sitios, de Lourizán e dos seus alrededores, que foi a empresa que tuvo Pontevedra, que non tiña outra.